Pois chegou o momento no que o noso xurado vai dicir que a campeona de Desafío nos Fogóns desta semana, o último programa desta temporada, vai ser Mónica. Eu alégrome moito porque así non escarallo a manicura das mans pelando patacas. Pois nada, vai pedindo cita no teu salón de beleza, que a min algo me di que vai ser Jorge. Pero mira, antes máis que velo, un rapaz aposto, atrevido, original e que trae o último berrido en propostas gastronómicas. O último berrido, o último aturuxo vai ser o que bote Churra cando probo o seu prato, home, por favor. Bueno, Héctor, Churra, estades preparados? Estamos. Sí? Pois chegou o momento de que catedes deades por vencedora a Mónica. Pois, a ver, Mónica, acércame ao teu plato. Contame un pouquiño, que fixeches, Mónica? Pois fixen as fajitas vegetales, recheas con arroz e queixo fundido, unha berenjena con mel e unha salsiña fresca de yogur. E despois, como nos mandaron facer os nachos, pois, bueno, costoume un pouco de estirado da masa e entón fixenas un pouco máis tipo nacho soufflé. E a salsa guacamole rústica, cortadiña, simplemente. Guacamole rústico. O guacamole ten que ir machacado aquí en México e na Conchinchina. Mira, teño que decir que a presentación é unha maravilla. Gracias. É unha presentación digna dunha final. Ahora, volva a probar. Eso. Temos un para cada un. Un para cada un, ahora vamos. Vamos a mollar a salsiña. Mientras falas eu vou no rematar, Churra. A masa está boísima, moi rica. En canto ao recheo, teño que decir que encontro un pouquiño soso, un pouco bastante. Porque claro, se é unha fajita mexicana, pídese que teña un pouco de potencia, un pouco de alegría, un pouquiño de picantiño, non? E aquí eso fáltame. É que che parece se pasamos agora ao guacamole, aunque che vou decir unha cousa. Así a brote pronto, isto non é un guacamole. Guacamole é máis ben como se dixésemos un poquinho unha cremiña. O guacamole esmágase co tenedor, ben esmagadiño, vai ser incorporando unha cebolinha picadiña moi finiña, moi finiña, moi finiña. Vale? E logo tomatiño tamén cortadiño finiño, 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 en cuadradiños pequenos. Aquí é como se tivésemos unha ensalada. Sí, máis rústico. Voucho a probar. Churra, encántame isto de que fales ti e eu a comer. Veña. Eses nachos parecen orellas. Si que conseguiches unha masa moi boa para as fajitas, nos nachos non che quedaron tan ben. Bueno. Gracias, Mónica. Podes levalo. Jorge, o teu turno. Nos achegas o teu prato, por favor. Contanos, Jorge, que nos preparaches para final de hoxe? Pois unha fajita desestructurada. Fajita desestructurada, con un par. De pemento vermello, verde e pito. E acompañeino cun timbal de arroz, cunhos crudites de zanahoria e unhos tomatiños cherry que mollei cunha salsa de mostaza e mel cun pouquiño de cebollino. Jorge, a presentación, como non estés acostumado, moi boa. Unha presentación que douche moi ben. Digna dunha gran final. Gracias. O recheo moi bon. Sí que é verdad que comentabas que che gustaba o picante. Noto un poquinho de falta de potencia esta fajita. Hubiera me gustado, xa non por ser comida mexicana, senón por lo ben que lle queda. Hubiera me gustado un poquinho máis de potencia, que lle das moitas veces con un toque de picante. Botas en falta moito máis o picante que a cebola. Vamos probar os nachos e o guacamole. Está moi rico. Aquí sí que lograches facer moi ben o reto que vos propuxemos ao final, que douche moi ben tanto o guacamole e a masa dos nachos que douche moi ben, non a da fajita, pero si a dos nachos. Aquí conseguiches moi ben o reto que che puxemos. Está moi ben aliñado. Jorge. Gracias. Guacamole rústico, nachos suflados, fajita desestructurada. Quanto estou aprendendo hoxe? Tivestes pouca man co picante, pero, bueno, por eso está Churra máis barato aquí, para meterlle picante ao programa, non vos preocupedes. Sobre todo para catar e deliberar. Temos que pensar, creo que moito, porque está moi complicado. Está moi ben o de pensar, de vez en cando. Que tal, rapazes? A valoración, pois, está ben feita, porque en realidade o ter tan pouco tempo fixen máis tipo ensalada de aguacate que o que é un guacamole en sí. Como tampouco fixera nunca, pois claro,
así quedou, pero bueno. Penso que en xeral está ben feita a valoración. A valoración do xurado pareceume xusta, teñen razón en todo o que me dixeron e, bueno, agradecidos polos parabéns que me dedicaron. Teñen cara como de discutir. Sí. Parece que o xurado xa ten unha decisión. Tédela. Temos unha decisión. Sí. Tomamos unha decisión moi difícil. Pensamos que foi unha gran final, uns grandes pratos que se presentaron hoxe, digna deste último programa desta tempada de Desafío nos Fogóns. A decisión que tomamos é que o gañador de hoxe sexa Jorge. Noraboa, Jorge. Eu xa sabía. Pois moi contento, feliz, moi feliz. Foi máis complicado que a primeira. Con todo ser un prato que domino, que sei levar a cabo na miña casa, entre a interrupción de facer un prato novo polo medio e a contrincante que era dura, pois resultou máis complicado que a anterior vez. Mónica, grazas, a verdade, foches unha gran aspirante. Eu, para min, que hai algo de amaño aquí, pero, bueno, igual, non quero entrar nese tema, non te preocupes. Vas para casa contenta, polo menos? Sí, vou contenta, gustou má experiencia. A verdade é que, como experiencia, está moi ben. A ver ahora, a ver que tal a partir de ahora, verme na tele na casa. Pois a maiores levas un lote de produtos de Petramora, vale? Para que comas ti só ou compartas con quen queira. Nós só nos queda despedir o programa, pero imos pedir ao xurado o último programa da tempada, por favor, vide ata aquí. Acompañádenos nesta despedida. Churra, Héctor. Nos marchamos desta volta, último programa desta tempada, pero esperamos estar moi pronto nas vosas casas outra vez. Sí, bueno, nas vosas casas en concreto, non, nas vosas televisións. Ainda que se queredes chamar para invitarnos a comer, calquera día, cando que irades, Pois nada, que vos queremos moito e que nos vemos pronto. Aínda que nós non marchamos, que aquí o meu amigo máis eu, sobre todo el, ten unha cita aí con 10 kilos de patacas.